Ola, moi boas tardes a todos e benvidos a unha nova entrega do programa Sálvame do Lugo. Nesta ocasión atopámonos no IES Terra de Soneira, coñecido polos innumerables sucesos paranormais que aquí ocorren. Como ben di a miña compañeira, neste centro ocorren sucesos paranormais, como por exemplo o extraño caso de que Manolo fixera exámenes durante un mes, ou mesmo que Vicente se afeite. Ou o día no que Cris deixou as ticiñas de colores na casa ou Nieves a bata blanca. Mesmo tamén que Cruz da cafetería lle regalase a un neno un bocadillo d'€1. Pero iso non foi o que nos obligou a pousar a vista neste instituto, senón a eterna pregunta: ciencias ou letras? Será verdade a lenda negra que garda estas dúas polas da educación? Vamos descubrilo. Bos días a todos. Estamos nun reportaxe do programa Sálvame do Lugo. Estamos diante da clase de segundo de Bachillerato de Ciencias e dispoñémonos a observar o que esta pola educativa lles ofrece a estes alumnos durante 2 anos de curso. Isto é increíble. Bos días. Somos do programa Sálvame de Luns. Queríamos facer unha reportaxe. 2 por 2 son 4. Bueno, pasaremos a algo máis sinxelo. A enerxía mecánica. Que é o que lles ofrece? A enerxía mecánica. Que é o que lles ofrece esta clase de ciencias? Creatividade. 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 Será mellor que fuxamos. Atopámonos agora diante da aula de letras, onde xa desde fora podemos apreciar berros e berrinches dos nenos pequenos. Vamos alá. Dios mío. Ola, somos do programa Sálvame do Luns. Vimos a facer unha reportaxe sobre o bacharelato. Permítesme algunhas preguntas? Vale, chamame Cristal e teño 18 anos. Moi ben, Cristal, ven comigo. Por que te decantaches polas letras? Que son letras? Como? Estáme vacilando. Gústame pintar. Había unha vez un gato marqués que cajaba por ti e por outros 3. Nada máis. Vai colgar, vai colgar. Isto é increíble, non pensei que iba a chegar hasta este extremo. Non podo máis. Patrocinado por Polos Chiado, compra un e regalamos o graduado. Andreita, comete el pollo. Eu son de ciencias. Eu quero estudar química. A min gustaríame traballar nun laboratorio. E a min. Non somos uns zombies sin cerebro. Simplemente gústame máis as ciencias. Eu son de letras. Eu elexen latín. Eu quero estudar económicas. Teño creatividade, pero tamén me esforcei durante o curso. E non salín de festa sempre que me gustaría. Mais somos de letras. Porque me gusta. O meu futuro está orientado neste camiño. Eu tamén son de letras e encántame selo. Por ser de letras, non son menos listo. E eu son de ciencias e non me paso os días estudiando. Só tes que elexir o teu futuro. O que máis che guste. Ningún bacharelato é mellor que o outro. Os dous son bacharelatos. Distinto según o futuro que elixas.
Por iso tes que elixir o que máis che guste. Xa sexa latín, economía ou arte. Física Química, ou bioloxía. sexan ciencias ou letras. Vivamos como estudantes.